Así rematou esta mañá a manifestación que o sector do Mexillón convocou ante a Consellería do Mar en Santiago. Centos de bateeiros de toda Galicia mobilizáronse para protestar polo peche das zonas de extracción da mexilla reabertas o pasado mes de febreiro. Dende a subdelegación do Goberno indican que a manifestación non foi convocada e que as cargas policiais tiveron lugar porque algúns dos manifestantes intentaron saltar o enreixado da Consellería do Mar e outros agrediron os policías. Unhas declaracións opostas á versión dos mexilloeiros, que defenden que a manifestación foi pacífica. Cando chegamos, falouse ca Policía Nacional, non tiveron problemas, dixeronnos que si estábamos ali como os gobernos de Silleda ou outras veces diante das portas de San Caetano, que non había problema, pero chegaron un grupo de antidisturbios que se puxeron xa adiante, non nos querían diante, queríanos máis para atrás, e empezaron a cargar contra nós, con xente que estaba sentada en bancos, con xente que estaba sentada na valla. As cargas remataron con 2 detidos e varios feridos. Un deles, como pode escoitarse neste vídeo, foi golpeado por unha pelota na cabeza. ¡Hostia! ¡Le dieron en la cabeza! Temos un compañeiro no hospital que ainda non sabemos como está por culpa de pelotazos que deron indiscriminadamente hacia a cara, hacia o pescozo e contra a espalda. Dende o sector sinalan que estes peches poñen en risco a supervivencia de moitas familias. Este ano van a quedar as bateas baleiras e por o ano non habrá cosecha, non habrá cartos. Isto é toda unha cadea, non só nos repercute aos bateiros, sino que vai a repercutir tamén a outros sectores, como poden ser as empresas, como poden ser os cocederos ou mesmo as tiendas dos pueblos. Os 2 detidos foron postos en liberdade ao longo desta tarde. O sector pide a dimisión de Rosa Quintana e advirte de que as mobilizacións van a continuar ata que non se reabran as zonas de extracción.